Agora, como lles adiantábamos antes, imos a situarnos en Rinlo, Ribadeo, para coñecer a historia de Carlos, co que te atopas, Fátima. Mordeulle un pitbull que ía sen bozo, como nos contabas antes. Bueno, susto tremendo, non? Pois sí, a verdade é que sí, bueno, estades vendo as consecuencias dese susto. Estamos aquí con Carlos e o seu pai e na mesma praza onde correu todo aquí arredores, andades cada tarde, cada día. En bicicleta, Carlos, ti ainda segues co susto? Sí, teño bastante medo, non... Claro, se te topas co can agora, Corro. corres. Corro se fai falta. Tes dolor, entendo que xa fixeches as curas. Sí, a ver, pero moi pouco dolor, non é un dolor moi grande. Como foi o suceso? Ti que viviches en primeira persoa, como foi? Estaba en unha bicicleta, estaba a dueña co perro, e o perro viume a min, saltou por min, na miña perna, e mordeume, e caín da bicicleta. Salín correndo e me llevaron en brazos para unha silla, e aí ya me curaron todo, ya me puxeron todo, me llevaron a ambulancia a Ribadeo, e despois me trasladaron a Bulera. Nese momento, claro, como se saiu o can de enriba? Porque estaba en movimiento, el mordeu, pero claro, a dueña tirou da correa e claro, non chegou a enganchar ben. Meteu os dentes, pero non tanto. Entonces saliu volando para atrás e xa saiu e caín. Como dicimos, menudo susto. Falamos agora co teu pai, Carlos, e falamos con Rubén. Rubén, entendo, dicíamos antes, estades enfadados porque efectivamente o can non levaba bozo. Bastante enfadados porque me parece que un animal dese tipo de animais, me refiero a que o lóxico normal é que vayan coas súas correspondientes seguridade, medidas de seguridade. Entonces, pues... Falastes coa dona, neste caso, bueno, son nai e filla, non? Falaches con elas? Eu, sí, falei con elas ayer, porque viñeron tamén a interesarse as cousas como son, non? Eles viñeron a interesarse polo estado do neno e tal, pero, bueno, eu non sei que dicirche eso, porque a verdade que non me quero meter en... Que che dixeron? Que van facer co can? Onde está? O can, en teoría, van a sacrificalo, pero, bueno, de momento ten que estar en cuarentena, según o veterinario e tal, para estudiar todo o tema do can, bueno, as posibles consecuencias que poida ter a mordedura e tal, bueno, esperamos que... Non sei que dicirche. Pero queren sacrificalo, diste, claro. Sí, elas falaronme de que querían sacrificalo porque xa tuvo varios altercados. Aquí en Rinlo? Aquí en Rinlo, entonces que sei que sí que queren sacrificar. Atacou varias veces a veciños, como foi? Atacar a 2 ou 3, sí, parece ser. Eu non vivo aquí, non che podo asegurar ao 100%, pero teño eso, entendido que atacou a varias personas. Sí, mesmo hai unha veciña, non? Que me dicías que se está recuperando aínda. Que se está recuperando aínda, leva sobre 3 meses ou así, e tuvo unha serie de problemas a raíz desa mordedura. Pero, bueno. Claro, vos estades, como Carlos, asustados porque... Moi asustados porque eso non poidolle pasar, o sea, pasoulle a Carlos, pero poidolle pasar a cualquier persona maior, porque esta plaza é o núcleo de aquí de Rinlo, entonces aquí se xuntan todos, xente maior, xente nova, pois estaba isto, ayer precisamente estaba isto cheo de xente por todos lados, e claro, pasoulle ao meu fillo, pero poidolle pasar a calquera, e máis se levas un can dese tipo sin bozal. Despedimos con Carlos, agardamos que te recuperes pronto. Claro, que dis ti, cando por agora sigues con ese susto a volver a topalo? Sí, non quero volver a velo a ese can, non me gustaría. Bueno, pois graciñas por atendernos, Carlos, que te recuperes ben e pronto. Graciñas aos dous, quedamos aquí con vos os dous, graciñas. Graciñas, bueno, aí estamos vendo a perna de Carlos, a verdade é que templanza, a do rapaz explicando a súa historia, esa situación, o can, como acaba de relatar o pai, e a sen bozo. Claro, Óscar, cando falamos deste tipo de cans, digamos que teñen como unhas necesidades especiais, non rixen para todos as mesmas normas, que hai que ter en conta no caso destes cans potencialmente perigosos. É que estes cans teñen un regulamento que é moi concreto para eles, así que imos repasalo. Vinde conmigo, compañeiros, que vos vou contar, porque o primeiro de todo eu creo que sería, pois, distinguir que razas de can son potencialmente perigosas. Eu tampouco os coñecía, pero imos velas todos xuntos. Temos por aquí o Pitbull Terrier, o American Staffordshire Terrier, que non sei se se pronuncia
pronuncia así, pero eu creo que sí. Rottweiler, dogo arxentino. Estes son os 4 primeiros, pero temos máis. Temos o fila brasileiro, o tosa inu e presa canario. Estes son todas máis os posibles cruzamentos entre eles, entre estas razas. E cales son as normas para os propietarios? Pois imos aló. Licencia administrativa. Punto número 1. Isto implica ser maior de idade, ter 18 anos, non ter antecedentes penais e superar un curso sobre conducta canina. Seguro de responsabilidade civil. É obrigatorio ter un seguro que cubra danos a terceiros, isto sempre. Identificación obrigatoria. Todos deben estar rexistrados no concello e levar microchip. Tamén o bozo e a correa son obrigatorias sempre que saian á vía pública e deben levar o bozo axeitado e a correa de menos de 2 metros, sempre de menos de 2 metros. Restriccións en espazos públicos, pois témolas en moitos concellos, os cans potencialmente perigosos non poden acceder a parques infantís, a centros escolares ou mesmo no transporte público sen autorización expresa. En definitiva, ter un can potencialmente perigoso pois non está prohibido, pero sí que é certo que conleva unha serie de responsabilidades, Rocío, que creo que temos que aceptar antes de telo. Claro, porque ademais neste caso, grazas Óscar, María dá a sensación de que chovía sobre mollado, non? Porque, é dicir, os propios donos recoñecían que xa non era a primeira vez que atacaba alguén e que se plantesan incluso ata sacrificalo. Claro, hombre, eu supoño que hoxe co susto no corpo que teñen de ver como mordeu este rapaz e que xa non é a primeira vez, pois, hombre, xa dixeron, por mira, sacrificámoslo e xa está, pero eu creo que sacrificalo, Dios mío, é a última hora, eu creo que antes de eso hai que educar, hai que ao mellor leválo a un centro, tratalo, porque eu entendo que o susto é moi grande e hoxe están con eso, pero nós tamén temos un can na casa que tamén é malo, porque a veces ataca a outros cans e a veces a nós, cando está moi enfadado, lle quitas a comida, quérete morder, e a veces a miña abuela di, hai que matalo, pero non por iso temos que sacrificar o animal. Pero no caso da tua abuela é unha frase feita. Exactamente. Pero estades de acordo, digo, por esta banda, con isto que di María, de educar o can, que eu non teño can, non teño ni idea, pero non sei, ti, Manel, por exemplo, que che gustan aí os animais, é dicir, crees que hai opción de educación ou que mellor é o que estamos abogando esta familia? Home, eu tive encanto do huerto, tuvemos can sempre ali na casa miña de toda a vida. Eu non sei se ahora, sendo maior o can, se pode reeducar o can, pero podemos facer unha cousa, sacarlle os dentes. Bueno, que non morda, que le chupe, dicía al outro, por qué? Entón, que facemos co can? Porque non é a primeira vez que o fai. Poñéndolle o bozal. E tuvo suerte que mordeu e soltou. Ti viches a fendecha que la más que lle marcou os dentes. Porque estes cans non sueltan e desgarran. Se podía quedar sin medio músculo. Non, é que, de feito, a imaxe era moi boa, no sentido de que se veían perfectamente eses dentes cravados. Estamos dicindo susto, pero ferida de cuidado, non, Héctor? Sí, porque ademais a imaxe non deixa lugar a dúbidas, como di, realmente vese claramente eses dentes do can aí trabados na perna do rapaz. Pero é que ademais, máis aló, non é unha ferida normal, non é unha ferida como te podes facer pois cunha rama paseando polo parque. Este tipo de feridas, de trabaduras, tanto de can como de persoa, infectanse moitísimo. Porque, claro, pensa que na boca do can hai unha colección de bacterias moi importantes que agora pasaron o interior da perna do rapaz, non? Entón, este tipo de feridas, sempre que limpalas moi ben, tratar sempre de que estean sempre moi limpas e moitas veces incluso tamén darlle ao rapaz antibióticos para previr unha posible infección, ou seja, que realmente hai que estar moi encima destas trabaduras porque se infectan mirándoas. María, como abordamos isto? E incluso engadiría, nestes casos tamén, engadir unha vacina antirrábica, porque pode ser que tamén sexa un foco de contagio dese tipo de enfermidades se o can non ten todo en regla, que tampouco sabemos. A min pareceme que é sempre mellor previr que lamentar. En este caso, sabemos que hai razas perigosas, xa revisamos por que hai un regulamento específico para determinadas razas que en sí mesmas non o son, pero mal xestionadas sí poden selo. E aquí xa había avisos e advertencias previas. O can pode sair de paseo, pero pode sair con bozal, non pode estar solto. É dicir, aquí creo que hai unha clara irresponsabilidade, unha imprudencia por parte dos donos. É o mesmo que se tiveran unha arma de fogo ou que tiveran algún outro elemento ou sustancia perigosa, todos teríamos unha serie de precaucións, baixo chave, nun armeiro, é dicir, é unha arma en potencia? Podería considerarse unha arma en potencia. E creo que atacar o animal, que é un animal irracional, como o foco, aunque fose o causante desas lesións,
Bueno, é relativo. A min pareceme que os donos teñen unha responsabilidade que agora terá que depurarse tamén, porque hai unhas lesións, hai unha consecuencia bastante severa, e isto podería terse evitado se eles tiveran cumprido o regulamento e a observancia debida. Totalmente, porque ademais se hai un regulamento que nos acaba de explicar Óscar dunha serie de cans que os expertos catalogan como especialmente perigosos, e por algo é de aí que teñan que tomar eses donos todas estas medidas. Pois, por certo, falaba María